son Marta, a coordinadora dos dous proxectos europeos que se están a desenvolver no meu centro, a EPAPU Nelson Mandela, que é un centro de adultos inserido nun centro penitenciario. Polo tanto, dependemos, obviamente, do Ministerio de Educación, pero tamén temos que cumprir certas normas de seguridade do Ministerio do Interior. Obviamente, os nosos estudantes son os internos que así o solicitan deste cárcere. Na nosa escola impártense tres niveis educativos, EBI, que é o equivalente a primaria se faláramos de nenos, a ESA e o bacharelato, cun total de 13 docentes no noso claustro e unha capacidade máxima do centro para 230 alumnos. Pero o máis interesante para vos é como podemos chegar a acadar participación en dous proxectos europeos en apenas tres anos. Pois ben, en tres pasos. O primeiro, o que vos xa estades a facer, que é acudir aos obradoiros informativos da Consellería. O segundo sería formar equipo. E o terceiro, ter unha estrategia a seguir. Na primeira parte, unha parte moi interesante, xa que Luz sempre fai moito hincapé nas claves que ten que ter un proxecto para ter posibilidades para acadar subvención. Ademais, empezarades a coñecer certas páxinas, crearedes o OIDE do centro, que é necesario para poder participar, e unha conta en Eulogin. Ademais, moitos lugares onde poderedes atopar socios. Se traballades arreo, estou segura que o conseguireis. A outra parte, a outra etapa, é formar equipo. Cando eu rematei as xornadas, na fin de semana estuve a buscar posibles socios para cando eu chegara ao cole e falara cos meus compañeiros e xa tibera sobre a mesa certas propostas para eles. Esa xornada informativa foi moi efectiva, xa que o 64% dos docentes do claustro decidiron participar nun futuro proxecto europeo. Para formar equipo é moi importante ter en conta que a flexibilidade é un aspecto vital, xa que algúns docentes poderán adicar máis tempo ao proxecto que outros, pero algúns poderán realizar as mobilidades e outros non, outros dominarán as TIC, outros dominarán as linguas estranxeiras. Polo tanto, en cuanto máis heteroxéneo sea o equipo, moito mellor. Unha vez que decidimos que xa tiñamos o equipo, procedemos ao seguinte paso, que era ter a asignatura xurídica que aínda non a tiñamos. E o último é a estrategia a seguir. Que tipo de proxecto queremos ter no noso centro? E os nosos consellos son os seguintes. Teredes que saber se queredes un K1 ou K2. Se xa o tedes claro, pois a por el. Pero se non o sabedes, o noso consello é participar na figura de socio K2. Sobre todo se é a primeira vez que vais a participar nun proxecto europeo. Pero tamén tedes que pensar se queredes acadar cedo o voso obxectivo ou non. Se queredes acadalo o máis pronto posible, o mellor é xerar un propio K2. Pero se atopades un socio con uns obxectivos similares aos vosos, o que poden ser unha etapa intermedia para o voso obxectivo final, o meu consello de novo é traballar na figura de socio K2. E por último, o grado de implicación do equipo. Se é moi alto, pois quizáis xa poredes ir directamente por un K2, pero se é medio, que é o normal, pois de novo a figura de socio K2 sería mellor. Por que digo todo isto? Porque nese tempo, nese ano entre unha convocatoria ao seguinte, vais a acadar moitísima experiencia, vendo o que estáis a facer nese proxecto, en todos os papeleos que vades a ter que facer, e sobre todo vais a gañar tempo para redactar dun xeito moito máis efectivo o voso futuro proxecto e así ter moitas máis probabilidades de poder acadar esa financiación. Nos participamos primeiro nun proxecto K204 no que parteu dun equipo de docentes franceses e que obtivo o sí da Unión Europea en xullo do 2019. É un proxecto de boas prácticas cuyo obxectivo é solucionar o problema da discontinuidade do alumnado.
Preguntaré de vos que isto, pois ben, cando eu falaba de que nosa escola ten unha capacidade de 230 alumnos, nun curso non afectado pola pandemia pasarían polo mesmo uns 600 alumnos. Isto quere decir que hai moitos alumnos que saen e entran, e polo tanto é moi difícil que todos eles pois acaden os obxectivos da aprendizaxe que nos tiñamos propostos ao inicio do curso. E para os franceses aínda é peor, porque o tempo máximo que un estudante pasa na súa escola é de 3 meses. Posteriormente, o ano seguinte, pedimos o noso propio proxecto, un K104, para mellorar certos aspectos que poderíamos realizar no noso centro, por exemplo, en cuanto á xestión, os recursos que poderíamos utilizar, a xestión dos espazos, se en Europa existen outras metodologías, pois igual, máis concretas para este tipo de alumnado, se os docentes teñen unha formación específica para traballar en prisións, se existe algún tipo de adaptación no currículum e, sobre todo, como tratan a heteroxeneidade do alumnado, que neste caso é moi peculiar e, ademais, nos non temos nin formación nin un equipo de orientación que nos axude. Pois sobre ese primer proxecto, no que participamos obviamente na figura de socio, xa que era o noso consello, a duración é de 2 anos, que Europa prorroga agora a un ano máis, xa que non se poderon realizar mobilidades nesta última tempada. O coordinador é un equipo de docentes francés, como dixen, e ademais existen 3 socios máis. 2 rumanos, que non son docentes, un son dunha ONG, e outros están representados pola institución penitenciaria e nós. As actividades propostas, pois primeiro existiron unhas videoconferencias, realizamos xa unha visita presencial a Francia, a Lyon, donde o obxectivo era coñecernos nós, coñecer os centros e plantexar unha estrategia de traballo para o que quedaba de proxecto. Ademais, tivemos a oportunidade de visitar xa unha das escolas dunha prisión en Francia. Con respecto ao noso proxecto, que se chama Coñecer, Educar e Reinsertar, ten a mesma duración, neste caso nós somos os coordinadores, e imos ter 3 socios máis. Xa temos un socio belga, outro italiano e outro aínda por determinar. As actividades pois serían visitar a estes centros onde previamente nos teríamos unha relación de preguntas que quereríamos solventar en cada unha destas visitas relacionadas con esos obxectivos que xa mencionei. Obviamente, o non poder ter mobilidades, empezamos a realizar videoconferencias o mes pasado cos nosos socios belgas, onde algunhas respostas xa poderían ser solventadas sen ter que realizar a visita presencial. O mes que ven temos previsto realizar o mesmo tipo de videoconferencia, pero cos socios italianos. Con respecto á implicación do profesorado, dicir que é bastante alta, realizamos reunións periódicas cada 15 días, onde existen proposta de actividades, por exemplo, ir confeccionando esa grella de preguntas, que é un documento vivo, xa que, por exemplo, a partir das videoconferencias inserimos algunha pregunta máis. Ademais, ao principio de curso, pedimos ao CEFORE certa formación específica, temos unha concreta para mobilidade europeas e tamén outra de educación emocional que queremos vincular co currículum. Cando realizamos as mobilidades, as preparamos todo o equipo, aínda que só viaxen 4 persoas, e temos que ter en conta que aí as reunións son máis frecuentes, son semanais ou varias veces por semana. E por último, informamos ao alumnado dos obxectivos do noso proxecto, de por que imos a faltar e solucionar pois este tipo de incidencias da falta de profesorado. Con respecto ao alumnado, pois a motivación que eles van a adquirir vai ser moito menor que nun centro ordinario, lamentablemente, xa que eles non teñen mobilidade, non poden viaxar e, por outra banda, non poden acceder á rede, ás novas tecnoloxías, non poderían ter videoconferencias nin contactos cos estudantes que estudan noutros escolas de centros penitenciarios. Sen embargo, o feito de que se estea a facer algo por eles
o que os motiva. Además, xeran un interese polos idiomas, xa que saben que certas persoas van ir a visitalos, iso os saca da súa rutina, preparan esa visita, se designa un portavoz que normalmente é o que ten máis fluidez nos idiomas, e sobre todo a motivación é maior neses alumnos estranxeiros que poden ser dos países dos socios que van a realizar a visita. Por último, realizan agasallos non só para as persoas que van vir a veles, senón para aqueles estudantes que tamén participan neste proxecto noutros centros penitenciarios. Obstáculos, pois, os hai, non imos decir que non. Por exemplo, a propia rotación do alumnado é un obstáculo, xa que uns entran, outros saen, os novos non saben nada do proxecto, polo tanto, periódicamente ou cando acontece algo salientable no proxecto, realízanse informacións periódicas nas aulas. Outro problema é a rotación do profesorado, xa que, por exemplo, cada ano hai unha porcentaxe de docentes que cambia. No ano anterior, tiñamos tres docentes que xa non están con nós e que participaban nos proxectos europeos, polo que a principio do curso temos que incorporar novos docentes, informarlles e intentar convencelos de que participen no proxecto. Este ano foi moi positivo porque perdemos tres docentes, pero acadamos catro novos docentes. Por outra parte, a nosa principal dificultade é conseguir os socios. Faltanos un para o proxecto K104, porque se, por exemplo, estás nos lugares de procura de socios, e un centro ordinario pode atopar 700 socios, nas mesmas circunstancias nos atoparíamos só dous. Polo que nesas reunións quincenais que temos, xurdiu a idea de traballar coas embaixadas e que nos puxeran en contacto con eses centros, xa que o nome da escola dos centros penitenciarios non soe estar nin sequera nesas páxinas onde buscamos futuros socios para o noso proxecto. E por último, o problema que ten todos os proxectos europeos actualmente, que é o problema da COVID-19, non se poden realizar movilidades e, polo tanto, a solución é traballar mediante conferencias. Que impactos e beneficios trae isto para o noso centro? Pois, mirade, no primeiro lugar, cando decidimos participar nun proxecto europeo, realizamos unha análise DAFO para ver as nosas debilidades e ver como estes proxectos poderían solventar algúns deles, pero, sobre todo, tamén para ver que temos moitas fortalezas e que isto pode axudar a nosos socios de proxecto. Imos mellorar en linguas estranxeiras, imos mellorar en TIC e imos afianzar a liña de traballo que ten o noso centro de traballo colaborativo, mediante esas reunións, traballando mediante Google Drive, nun futuro utilizando seguramente a plataforma eTwinning. E tamén xeramos novas formacións e participamos nelas, como esas que xa mencionei co CEFORE, ou, por exemplo, estas xornadas Erasmus Plus. E por último, quizáis tamén do máis importante, temos contacto, sempre pensamos que estamos illados como centro, estar dentro do centro penitenciario, pero agora coñecemos moitos docentes que están na mesma situación que nos en Europa e que a partir de ter estos contactos con eles vemos futuros proxectos. Por exemplo, os nosos socios belgas están realizando un proxecto interno deses cursos de formación para o novo profesorado, que é algo que nos tamén nos podemos plantexar como proxecto comunitario. Tamén falaron donos da existencia dunha red de educación dentro de prisións que creouse fai 3 anos en Europa e que non ten a rama española, e entón pode ser un proxecto a nivel nacional que podemos empezar. E ademais, traballando coas embaixadas, as prisións suizas están moi interesadas en xerar un proxecto con nós, non pode ser no marco do Erasmus Plus, pero eles mesmos van a pedir un proxecto propio que posiblemente iniciaránse en octubre. A maiores, vendo o noso currículum, pensamos en realizar pequenas adaptacións que o noso inspector pensa que poderían ser posibles. Pois, como vedes, temos xa moito traballo por facer, simplemente por haber ido a
día a esas jornadas informativas do Erasmus Plus. Con respecto á experiencia en eTwinning, estamos nun período inicial, por exemplo, estou no curso de Iníciate en eTwinning, parte desa formación a máis salientable, imos traballala tamén nesa curso que temos de mobilidades europeas, onde tamén va a participar unha das embaixadoras para dar a eses docentes que non teñen aínda esa formación pois unhas nocións básicas, e todos nós xa contamos con unha conta eTwinning. Sen embargo, o coñecer a plataforma decateime de que algúns dos nosos nos socios non van a poder traballar na plataforma ou polo menos non poderán xerar a conta. Igual poderían traballar como invitados, xa que algúns son profesionais de institucións penitenciarias, outros do ND, outros a estrutura do centro pois, non ten unha persoa directora, outros traballan en alfabetización que non se considera unha formación regrada. Pero aínda así decirvos que eTwinning é unha plataforma excelente para o traballo colaborativo e que pode motivar moito o alumnado. No noso caso non é posible, pero seguramente sí para vos. Con tocante aos proxectos, o vosso proxecto europeo o podedes trasladar aquí, podedes empregar eTwinning como medio de difusión, podedes buscar socios na plataforma e, sobre todo, se nun primer momento non acadades subvención pola Unión Europea, podedes transformar o vosso proxecto Erasmus Plus en un proxecto eTwinning. Por último, indicaros diferentes lugares onde podería ides contactar con nós, o mail do centro, o meu email de traballo. Con respecto ao primer proxecto, o K2, temos unha páxina web que podedes visitar. Algúns partes están restringidas, pero tamén hai partes públicas. Ben, pois con todo isto, daros as gracias pola vosa atención.